dan un mundo. Claro, vos non apuredes. Aquí está. Sí, vídeo xeitiño. Con, a mamá enseguidiña chega. Xa ven! E logo, estás contento? Moitísimo! Pareces un cadelo. Oiches, Kun, os meniños gustan de las casas limpas. Arrombamos isto un pouco? Sí, Encárgaste ti só? sí, Agradezo, cho ben. sí. Calquera cousa estou arriba. Pero que casiña máis rara me foron construir. É o que ten casar cun arquitecto, que lle traballa moito a cabeza nestes lerios. Oh, Yuko. Con, deixaches má sala peor do que estaba. Cal lle gustará máis á nena? O é 233 ou a Zusa? Pois, home, non che sei. O Yuko sei que ten ganas de xogar contigo. Ten? Xógalle un pouco. Vou. Veña, xa che rombo eu a sala. Apura, apura! Estás? Para! Estás? Vai! ¡Qué bonita! Nene! Son eles. ¡Mamá! ¡Mamá! Xa estamos na casa, princesiña. Xa chegamos, Kun. Hola, mamá. Por que tardastes tanto? Tens que perdoar, pero non pudemos chegar antes. Esa é a nena. Déixame ver, déixame ver. É a túa irmanciña, Kun. Irmanciña. Viches que feita. Carai. Amodiño. Espertou. E mira para Kun. Pouco verá de momento. Pois mira para él. Pórtate ben coa nena. Sí, E mírame por ela, que é o irmán máis vello. sí. Así me gusta. Ah, oi, Kun, que nome lle queres poñer á nena? Que nome? A ver que pense. A ver... Nosomi. Nosomi. Nosomi.
Mal pensado non che está. Ou se tal, chubame. Tsubame. Tsubame, dis. Tsubame. Son os dous nomes de tren bala. Acabaramos. O quedaría por quedar con Bosco. Pero vou ter que ir atender a bisaboa. Tranquila, grazas por vires, mamá. Calquera cousa chamas. Moi agradecidos. Dalle bicos ao papá. Sabías que vou coller o tren bala, Kun? Veica logo. Adeus, miña vida. Adeus, aboa. Bos días, Kun. Bos días, mamá. Bos días, nena. Vou. Ai, como pela. Cache. Ai. Quero leite, mamá. Toma, Non! Plátano, mamá! toma. Non! Mamá, dixen! Que foi? Vouche recoller os xoguetes para pasalo ao aspirador. Ah, sí, xa estás limpa. Ah, Kun, moitos parabéns. Moitas grazas. Que cousa máis feita. É unha minchiña pequena de todo. Co segundo fillo será un paseo. Xa case nin me recordaba de todas as que pasaramos cando nas deu Kun. Xa. E contáronme que Yumi logo se vai reincorporar ao traballo. Sí, é que vai coller a baixa por maternidade unha compañeira. E cando estea ela no choio quedarás ti ao cargo da casa, non? Tanto como quedará ao cargo da casa non sei, pero como agora me fixen autónomo, podo aproveitar para limpar un pouco e cociñar. Que maravilla! Non é para tanto. Quen me dera a mí? Non é para tanto, oh. Que foi? Nada. Como que nada? Dime. Queres que cho diga? Que sempre faz igual. Parece o pai do século, diante das demais nais do barrio. Que pensas? Que non se che nota a borra? Ai! Esa baeta é pra mesa. Oh! En marzo teño que me reincorporar ao traballo. Así que basta ocupar ti de todos os labores. Pero non fai falta que o ventiles por aí. Claro. Non vou dar con todo eu soa, como antes. Claro. Atende. Imos ir fora e vouche contar un feixe de cousas. Vouche aprender os nomes dos bichos, como o cabaliño do damo. E vouche explicar as formas que fan as nubes, como, por exemplo, escorpión. E aquela é... Espera que medre un pouco. Ainda é moi nena. Sí. O xardín da fantasía. A bruxa e o bigotes. A bruxa puxose encarnada do enfado e escapoulle o bigotes. O bigotes fuxiu a correr e meteuselle dun chimpo na liña de Yamanote. A bruxa foi corre que corre atrás do bigotes pola liña de Keijin Tohoku, pero na estación de Tabata alá lle escapou o bigotes para sempre. Bananas! Non ves que ten que dormir a sesta? Mais, Mais, Sí, que beba máis. póñome nervioso. Mamá, Pero que non trague aire, animal. papá, Tes que facer así. papá. Ai, chupa mellor que antes. Agora que charrota. E se non arrota? Xa charrotará, paciencia.
Para a roupa interior usas este deterxente. E para os calcetines? Pasa aquí? Que fixeches, Kun? Non che pedín que te portases ben? Pero non dou, mamá. Como? Tens que te portar ben coa nena. Que non dou. Por favor, Que non dou. fai caso. Má, que non dou. A te pareceche normal? É unha nena pequena. Andas pámpano. Toma. Kun, é o irmán máis vello. Eu non sou nada. Como que non? E ti non é a miña mamá. E daquela eu que son? Unha bruxa mala. Papá. Non me chores máis, non me chores máis. Oh, non me chores máis, meu corazón. Non me chores máis, corazón. Estáche ben o asunto. Nótase o lonxe o que che pasa, criatura. Que tes celos. Celos? Que son celos? Pois mira, antes o teu papá e a túa mamá bebían os aires polo seu filliño, pero de repente chega unha nena do nada que necesita seguido da súa atención e cambia o conto da noite pra a mañá. Aínda sabendo que che ían rifar, non fuches capaz de te dominar e levantaches a man á pequerrecha como se lle foses bater. Enganeime. Ti quen és? Sonche o príncipe. O príncipe. Sí, desta casa. O de antes de naceres ti. Así que axeónllate ante o príncipe. O teu papá e a túa mamá entregaban en min todo o seu amor e idolatrábanme. Miraban sempre por min. Gabábanme e acariciaban ma cachola porque era eu a meniña dos seus ollos. Pero claro! Logo chegaches ti e alá me deixaron de facer caso porque lles cambiaran as prioridades. Agora a comida que me dan é toda de marcas barateiras a prezos rebaixados. Sei que non merezo premios nin palabras bonitas e todos son a retorcerme o fociño ou a berrarme. E daquela caín da burra. O seu amor arrebataranmo. Sí, aí partironmo o corazón ao medio. Sentín pena de min mesmo. Ti compréndesme, non? Pois non. Pero como? Como que non? Tanto dá. Que lle imos facer? Non tardarás moito en verte no meu pelello e sufrirás todo o que me tocou sufrir. Merécelo. Vai. Vou. Toma. Toma. Vai. Vou. Toma.
Veña, veña! Xa o sabía eu. Ah, pero que fas? Ah? Quieto! Ah! ¡Damo! ¡Dame para aquí o rabo! ¡Para! ¡Ponte quieto! ¡Ay! ¡Vas ver agora! ¡Illeite! ¡Ante! ¡Para! A que non me pillas? ¡Ai! ¡Cache! ¡Non me escapes, oh! Non, eu quero xogar outro cacho. ¡Pero eu non! ¡Ai! Non, non entres na casa! Pero que tes? Oi, Yuko. Oi, pasa para fora. Yuko, que lle daría? Agora son o Yuko. ¡Devolve por rabo, galopín! Guau, guau. Parece que agora polo menos xa non te nos portas como un neno pequeno. Cun é rabudo, pero logo lle pasan as perrenchas. Pois máis ben estábame portando como o Yuko. E logo ti enténdelo, Yuko. Sí, e di que a comida que lle dades ultimamente é moi cativa. Ai, sí, que lercho. En fin, comprareille comida de outra marca, entón. Sabe que alimenta. Ti pensas que me acabará por coller a min ou aquel? Dilo porque non che toma o biberón. É que cando a collo no colo botaseme a chorar, pero cando a colles ti, cálmase. Con moito tempo non pasabas. Eh? E ninguén naceu aprendido. Ah, perdoa, andaba absorbido no choio. Tampouco mirabas moito por min daquela. Como pai non fixen unha ben. Pensei mesmo que aos homes non vos interesaban os meniños. Non, a min interésanme. Que? Mentireiro. Que sí, que me interesan unha barbaridade. Mira, mira, mira. Es ben parviño, oh. Ai, Ah, que foi? que me acaba de acordar agora. Víchelo, Que lindo. a promesa dun futuro vizoso. Gústame moito. Bos días, Kun. Bos días. Nene, mira o que hai aí. Non entendo que pon. Pon mirai. Mirai. O nome da nena significa futuro. Mirai, dis. Mira, mirai. Que simpático. Veña logo. Iso para que é? Son bonecos para a festa das nenas. Bonecos. Para pedirmos pola saúde e pola felicidade da pequena. Quieto, parado. O altar dos bonecos é para mirar. Eu tamén quero. Pero ti és un neno. Para ti tampouco son, Yuko, que és macho. Hola, Que hai? vai calor en Yokohama. Que chusca. Son moito máis simpáticas de vestir as nenas cos nenos. Xa está para facelos 3 meses. Agora pesa o dobre de cando naceu. Xa sostén a cabeza. Sí, un chisco sí. Mira aí, mira pro avó. Mira aí.
Aparta, Kun. É un vídeo para a bisaboa. Mirai! Eu tamén quero un vídeo. Eu tamén Sí, que quero. sí, veña logo. Que bo. Que cómico. Mirai! Eu grábame a min tamén. Que sí, veña. Mirai, hola. Oya, esta mancha? Cal, Esta. carainas. É unha mancha de nacemento. E que dixo o médico? Que tanto lle pode desaparecer como non. Ah, pois espero que lle marche logo. Que O aproveite. emperador e a emperatriz son casados, como a mamá e o papá, a avoa e o avó, a bisaboa e o bisavó, sabías? Recordaste do enterro do bisavó que fomos o ano pasado? Veña. Mira unha sí, cousa. sí, Ti sí, pensas que será certo o conto ese dos avós, mamá? Que conto? Pois dis que cando o avó lle pediu casamento á avoa, díxolle que primeiro tiña que demostrar que lle daba gañado el se botaban unha carreira. Alá foron correr ata unha árbore, gañou el e casaron. Nunca cousa parecida lle soín aos avós. O qué? Pois a min contoumo o tío Yamato no enterro. Non lle daría eu moito creto que teu avó era coxo. Mentiu mo tío. Non, inventouche un conto. E mira, o conto ese do altar dos bonecos como é? Se non se recollen cando toca, a nena queda para aconchegar os tizóns. E que máis dará se queda solteira? Pero como é o conto? A cada día de atraso, un ano máis tarde casa a nena. Tamén que cousas inventan. Sonche contos. Contos e punto. Que hora é? Chego tarde. Kun, mira que marcho uns días nunha viaxe do traballo, Non, Pórtate ben ata que volva. non, Cando teñas caca, dis yo, papá, estamos. non marches, má. Coídame moito dos nenos. Quero colo. Sí. Non marches, má. E mira que recollas hoxe os bonecos do altar. Sí, sí. Veña, que vaya todo ben. Como lle dea por virarse nunha destas, cáchanos. Eu quero a mamá. Vamos, Quero anda. papá. Xa. Veña, pasa bons días. Vou. Ai. Este ten que ser... Así vaste mancar. É hora. Quero a mamá. Xa. Que? Botamos unha sonequilla? Xogas comigo? Non querías ir á casa dun amigo? Non, quero xogar contigo. Pero se antes dicías que non. Agora quero. Xogamos, pa. E xogaremos. Lesme un conto. Mm. Posme unha peli. Xogamos coas buxainas. Hola, Mirai. Mirai, sabe lo que son as baleas? Non te quero nadiña de nada, Mirai.
outra vez. Isto que é? Unha balea de galleta. Outra. E outra máis. Irmanciño. Que pensas, que teño a cara para xogares? Ti quen és? Non me batas nin me fagas chorar máis. En fin, agora tanto dá. O problema é ese. Non serás Mirai. Es Mirai. Pero que dis? Un ano por cada día. Un ano moito tempo non é que sexa, pero que pasa se lle seguimos sumando anos e anos á conta? Que pasaría? Pois que non vou poder casar co home que quero. Que foi? Que home queres ti? Ningún, éche unha maneira de falar. E vaslle botar unha carreira, ti tamén. Déixate de preguntas e dillo ao papá que recolle os bonecos, estamos? Non, Por que? Mirai non me cae ben. Por que non che cae ben? Non me entendo con ela. Faime o favor que eu non podo falar directamente co papá. Porque Anda, por favor, irmanciño. eu e Mirai non somos irmanciños. Moi ben, saesme con esas entón. Pois se non queres polas boas terei que recorrer ao xogo do aguillón. O xogo do aguillón? Chegas agachadas á bella da aguillada. Que? Aprendiches? Aprendín. Pero quero máis. Máis. Papá, Que? os bonecos da nena non haberá que recollelos. Papá, Dime. Tes que recoller ti os bonecos. sí, vou. Como que chi? Espera aí un momentiño. Que? A ver esas mans. Que? Emporcáchelas todas. Deixa andar. Por que? Deixa, é igual. Por que? Queres parar? Non hai outra. A caixa. A caixa. Aquí está. Como guardar os bonecos. Oi, pero será posible? Onde estás? Mirai, onde estás? Mirai! Escorregou mentres dormía. Miña rula. Así. É impresionante. A meniña desapareceu e reapareceu logo como por cousa de maxia. Que curioso, como faría tal? Parece ser que a Mirai do futuro e a Mirai pequena non poden coexistir as dúas a un tempo, non? Manda truco.
Máis raro é o teu, que falas que nin que foses un ser humano. Xa me explicarás como tamañas. Bo, iso que misterio ten? Agora é o de menos. A nosa prioridade é recollermos os bonecos do altar. Así que deixa de pasmar, Ryuko. Veña, bótame unha man. Ah, sí. Irmanciño, ti entretén o papá. Que queres? O de antes. Faime outra vez. O que? Por que andará a rir tanto este tunante? Papá, É? é que... Papá, Que foi? Pasouche algo? Que lindos. Que? Dime, neno. é que non sei moi ben... Tes Isto piso? daqui vai fora. Non tes piso? Isto daqui Seguro? tamén. Yuko, non me desarmes aí os bonecos, Perdón. E agora non nos volvas montar. Ale, Como fixo para caer? Non hai lei física que o explique. Yuko, non respires. É isto daqui? Non hai que non entenda. Papá, Quero pis. Aguanta un pouco. Non dou. Aguanta un migallo. Aguanta. pensei que non a contaba. Hai que aproveitar. Que? Recolléstelos? Que foi? Faltalle o cetro. Falta o qué? O couso que tiña na man. Mal asunto, se falta o cetro non podemos guardar os bonecos. Oi, o cetro non é ese. É ese.
Grazas, irmanciño. Dis que cando dúas persoas traballan por un fin común fortalécese máis o vínculo entre elas. Que? Agora queres un chisquechiño máis? Pois nada. Que lle vou facer? Xa estou na casa. Hola! Veño de reada. Queres tomar un pouco a teta, Mirai? Ah, grazas por recoller los bonecos. Esqueceume. Ostras. Non me digas que recolleches ti os bonecos. Que bobadas dis? Como si a recoller eu? O altar dos bonecos gardeino é unha caixa. E axudoume Mirai. Como Mirai? E Mailo Yuko. Ah, outra cousa. Coñecín a Mirai do futuro. Ai, sí. E que fixestes? Xogar ao aguillón O aguillón. e ao poliño inglés. Ti sí que estás feito un bo polo. Oi, quen me dera a min coñecer agora a Mirai do futuro. Mamá. Pois sí. Pero eu tampouco teño moito apuro. Como cos ollos a Mirai bebé dama vida. A min gustame máis a Mirai bebé que a do futuro. Sabes quen é? A mamá. Moi ben. Eu onde estou. Na miña barriga. Naciches aos poucos meses. E eu de bebé como era. Cuspidiño a Mirai. Non me cae ben Mirai. Non digas burradas. Ah, e esta quen é? A mamá. Que guapísima. Biches. Engordaches. Iso non se di. Aquí teño máis fotos. Esta é de cando coñecín o papá. Estas de cando empecé a traballar. Estas da universidade. O bacharelato. O instituto. Uf, que mala época. Estas da primaria, que recordos. De cando empecé na escola. Ah, mira, é Ioichi. Yoichi. O meu irmán. Fomos ao casamento del. E caedes vos ben. De maravilla. Levámonos un ano e querémonos pola vida. E o gato? Ah, é de peluche. Regaloumo a bisaboa cando fixen anos. Eu tamén quero un regalo. Ah, e por qué? Pois, porque vou facer anos. Aínda falta para que fagas anos. Quero unha bici. Que aínda falta para que fagas anos. Unha bici, má. Parece mentira. Se aínda arrombei a cociña hai nada. E desta cor. Está para chegar a avoa. Recollo os xoguetes. Desta cor, má. Por favor. Recollos co papá. O papá hoxe non che está. Pois non os recollo. Ai, non. Pois tíroche con eles. Iso nada. A que non che volvo a comprar máis xoguetes. Iso non vale, mamá. Recollo os xoguetes. Non quero. Xa lle volvín berrar. A culpa é de Mirai. Serás cabestro. Non che pedín que te portases ben. Ala, xa chegou a avoa. Non tardo nada, si, meu amor. Xa vou, xa vou. Mala. Bruxa. A mamá é unha bruxa. Non lle quero nada a mamá.
Mira que és malo coa mamá. A Mirai do futuro. E outra cousa máis, por que me quixaches bater cun tren bala de xoguete? Non era un tren bala. Os trens bala non son para lle bater á xente. Era un superazusa. Impórtame un farrapo! Por que non te portas ben coa mamá? Non sei por qué. Trata a ben hoxe, polo menos. Para un día libre que colla, pobre. Irmanciño. A mamá non me quere. A Mirai e o Yuko querelles moito. Pero a min non me quere nadiña. Non, iso non é verdade. Como non te vai querer? Non me quere nada. Claro que sí, se ti... Espera! Irmandiño! Irmandiño! Que? Onde estou? Que tes? Por que choras? Xa pasou. Non chores. Moitas grazas. És moi buiño. Pero non estaba a chorar de verdade, oíches? É que lle quería poñer emoción á nota que estaba a escribir. Que poñía a nota? Ola, buiña. Quero ter un gato. Déixasme. Un gato? Os animais collenme cariño rápido e doume de maravilla con eles. O problema é que a avoa tenlles alerxia aos animais. Díxome de cuidar o gato na rúa. Pero como vou ter un gato que vive na rúa? Tanto ten. Voulle escribir a escribir ata que mo deixe ter. Vou ser tan porfiada que me vai acabar deixando. Micho, Micho, ven aquí. Non teñas medo. Ven, bonitiño. Ti tes irmáns? Teño. Nena ou nena? Nena. Eu teño un irmán. Pero é un choromicas que se angustia por calquera cousa mala que lle pase. Por iso miña nai me quere a min moito máis que a el. Aínda que a avoa non me deixe, seguro que convenzo a mamá para ter un gato na casa. E o boquetán se la preferida da mamá. É aquí. Son os xoguetes do meu irmán. E non che irán rifar? A min gústame máis xogar así, a ti non?
Levas razón. Traes fame. Come algo. E non chiran rifar? A comida ciscada por aí sabe moito máis. Sóubome! Biches! Sóubome! Sóuboche! Pónteme fora. A quen se lle conte? Que cisco me montaches aquí? Ai, ti deixa. Vouche tirar coa xovecada toda. Mamá, podes querer, mamá. E non volves probar unha lambonada na vida. Non vai cear. Hoxe non. Que descanses, artista. Era o que che dicía eu a ti de pequerrecha. E agora digo eu. Pena que nunca me deixasedes ter un gato. Sinto cho ben. De nena pensaba que me criades a min máis que a Ioichi. Pero agora ben vexo que aos nenos, canto máis conflitivos, máis cariño se lles ten. Que pensas, que ti non fuches conflitiva? Eras ben túzara, saíchesme rabuda. Moito che tiven que berrar de pequena. Non me recordo. E ciscábasme todo por aí adiante. Polo menos collín o hábito de deixar todo ben arrombado unha vez casei. Pois en tempo. Aínda que traballo moitas horas, non quero perder de criar os meus fillos eu mesma. O malo é que teño pouca paciencia. Póñome dos nervios co neno, non sei se serei moi boa nai. Pero eu só quero que os nenos sexan felices. Pois entón non lle deas máis voltas. Porque como nai tes claro o que queres. O que quero, xa. Xa pasou. Deixaches unha nota a mamá no zapato e funcionouche. De onde tiraches esa idea? Non sei se non che copiarei. Sí, mirai. Nin sorri sequera.
Que queres quitar as rodiñas? Agora. É seguro que non miras caer? Seguro, seguro. Que foi? Apréndeme. A ver, pon o pé no pedal e fai forza para avanzar. A modo! Non pasa nada. Veña, así. Sigue así, así. Ai! Mancacheste. Dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda. Dereita, esquerda, dereita, esquerda. Aí está. Ai. Teño medo, papá. Xa pasou, xa pasou. Teño medo. Xa pasou. É a primeira vez que montas. Estás practicando? Aprendemos che nós. Está chupado. Que? Queres practicar cos nenos? Vou! Papá. Empezou a chorar porque sí. Señorita, desculpe. É como a can lle manda patadas ao aire. Fai forza para non caeres. E inclínate para diante. Esperamos aló por ti. Ole, non tengas medo. Que bonita é. Pero papá. Papá. Ainda é pequeneciña. Que lle pasa? Que doei teso. Acaba de facer 7 meses. Está chorando. En serio? Por que chorará? Papá. Papá malo. Non te quero nada. Perdón, probamos outra vez. Non quero máis bici. Tes que pensar que ninguén naceu aprendido. Tanto me dá, non quero. Pero cum? Quen é? O bisavó. Xa non quero máis o papá. Ostras. Queríasme algo? Non. Encheuche o ollo este couso. Queres montar? Non teñas vergoña. Queres montar, Que pena. Se chegas a querer, ensinábache a coller a moto. Ao cabo, ninguén naceu aprendido. Ninguén naceu aprendido. E logo, non se di así, certo é? Ranquea. Ten mal na perna. Na perna? Ai, claro. É que o barco en que estiven na guerra emborcou e quedei impedido. Pero agora xa estou afeito e nin me recordo da perna sequera. A ver, non quedes aí.
Nunca estiven nunha corte. Nunca viches unha besta? Un cabalo? Seguro? É a primeira vez? Andades por aí? Andamos. Enseládeme unha besta. De contado. Non faltaba máis. Deus vos lo pague. Hola, hola, hola. Arriba. Que chulada! Veña. Non deixe! Papá! Papá! Papá. Quen eu? Se lle tes medo, a besta vaise desacougar. Vamos aló. Non ves, a besta xa foi acalmando. Foise afacendo a nosoutros. Ti tes medo. Un chisco. Mira sempre para diante. Cara abaixo nunca. Os ollos sempre pro lonxe. Que hai a cola? Viches? Non hai que ter medo. Mira mo lonxe. Veña, imos aviar un pouco. Esas naves. Traballaba eu construindo aeroplanos. Perdíchelo medo. Case de todo. Que? Velo horizonte. Vexo. O caso é collerlle a agulla de marear as cousas. A unha besta, ou a unha motocicleta, a un barco, ou a un aeroplano mesmo. Papá, gústame. Nadie leva. A motocicleta esta fixena eu. Dicía o por... Mil perdóns. Como che esqueceu enviarme este documento importante? Que sí, que perdoa, oh. Queríalo enviar ti e ao final... Tampouco é cuestión de enfadarse. Pa, bos días. Por que estás tan serio? Marcho para o parque. Vou montar en bici. Como dis? Marcho. Seguro que non che pasará nada, Kun. Seguro.
Veña, que ti podes, cum! Mira, mira o lonxe. Ai! Ai! Mira, mira o lonxe. Moi ben! Moi ben, moi ben! Viva! Conseguíchelo, cum! Viva! Viva! Non era tan difícil. Non ten ciencia. Queres xogar? Ven connosco. ¡Ven! Esperade por mí. Vou. Moi ben, Cum. Moi ben. Cum, se o conseguiches foi porque estaba o papá a animarte. Sí, parece cho. Non teño dúbida. Os nenos son asombrosos. Mira que ninguén lle aprendeu nada, pero alá se botou na bici e conseguiuno. E, por certo, viches que Mirai xa non chora cando a colles no colo? Eh? Ten cara de contento. Aprendiches a collela como é debido. Non, ca. O meu non ten tanto mérito, muller. Hoxe o campeón do día é Kun. Sí, claro. É o papá. Cal dis? Este. Non, home, non é o bisavó. O papá. Que vai ser o papá? É o bisavó que morreu o ano pasado. O bisavó. Fabricaba motores para os avións de combate que ían á guerra, sabías? Despois alistárono e destinarono á armada, pero atacaron o barco no que estaba el e quedou o tolleito dunha perna. O acabalamiento meteuse a traballar nunha empresa. Carai, mírate que curioso. Moitas grazas, bisavó. Ese non. É este? Non, dame o amarelo. Está para secar. Quero o amarelo, pa. Aínda non está seco. Quero ese. Ou pos este ou vas en calzóns. O amarelo. Este quédache mellor, mira. Que dor de cabeza. Que buscas, meu tesouro? Espera que che vou mudar a roupa. Quero o pantalón amarelo, ma. Levantasme unha dor de cabeza, Yuko. Quero o amarelo, ma. E se acaiche ben? É nos hora. Quero o amarelo. Ben, non sei. Espero no coche. Espera onde che reine. Vale, perdón. ladrar, Xa collo eu Yuko. as cousas. Non ves que estou a hacer? Que sí, perdón. Espero abaixo. Me gusta o pantalón azul. Quero o amarelo. Agora vas con este, estamos. Pides. Imos. Está claro que lle queres máis á nena que a min, mamá. Ma! Baixa, anda. Non vou baixar! E que vas facer? Marchar daqui! Para onde? Para o teu cuarto? Sí, marcho daqui! Pero, Kun... Kun marchou da casa! Kun marchou da casa! Ma! Por que non me ves buscar? Mamá, onde estás?
atrás. Non vos quero a ningún. Mala cousa. Mala cousa. Ese comportamento teu... Ai, éche mala cousa. E ti? Piades da acampada, non si? Cazar bichos e ver os fogos de artificio. E botar uns días na casa dos avós. A teus pais tardabanlles estas vacacións. Que chea de vivencias bonitas e hades compartir. Pero colles e amarras unha perrencha como a un mundo. Ti quen és? Que é máis importante, o pantalón ou as vacacións? Veña, pasa. Tira para a casa e descúlpate. O pantalón. Que? Un pouco de nada gústame. Que? Un pouco de nada gústame. Como que che gusta un pouco de nada? Un pouquiño de nada gústame. Como que che gusta un pouquiño de nada? Un pouco, pouquiño, pouquiño. Como que che gusta un pouquiño de nada? Non montes! Oes, non montes. Ah, espera, espera! Mocoso. Un tren cisterna. Un de mercadorías. O Narita Express, a liña Tokio Bueno, a liña de Yamanote. Coche, ese tren va a la cale. Atención, tren con chegada inminente. Tokio, Tokio, grazas por confiar nos nosos servizos. Final de traxecto. Por favor, pregámosles que baixen do tren nesta parada. Atención, final de traxecto. Fechando portas. Final de traxecto. Fechando portas. The next train is 电车即 Воспользуйтесь, пожалуйста, следующим. Un tren bala. Acceso denegado. No tengo billete. Acceso denegado. Voy en marcha. Please move toward the center of the car after getting Como vou para casa? Perdeuse un neno. Atención. Eu. Daisuke, do distrito de Gaia Gaia. Daisuke, espérate tua nai embaixo do axóuxere de prata. Daisuke. Perdeuse un neno. Eu. Sae do distrito de Musa Musa. Sae, espérate teu pai embaixo do gato de prata. Sae! Sae! Papá. Ah, Non era. Mamá. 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 Unha bruxa.
Son todos rapaces. Seguinte. Perdeu algo. Que obxecto perdeu vostede? Nada. Este é o mostrador de obxectos perdidos. Se non perdeu nada... Non, pero perdínme eu. Como? Está vostede perdido. Afirma entón que se perdeu. Sí. Comprendo. Procederei logo cunha serie de preguntas rutineiras. O seu nome é? Son Kun. Queda anotado. E como se chama a súa nai, por favor? Como se chama a mamá? Pois, o nome. O nome, sí. Por qué? Non queda anotado. Como se chama seu pai, por favor? Como se chama o papá? Pois, como era? Non queda anotado. O nome doutro membro da familia? O Yuko. Comprenda que non nos podemos poñer en contacto cunha mascota. Outro familiar, por favor. Pois... Outro familiar, por favor. Non queda anotado. Non podemos compracer a súa petición. Eu agora que fago? Esta é unha estación grande. Recorren a nós nenos perdidos como a vostede a diario. E cando non teñen que nos veña a procurar, instámolos a montar no tren bala especial que se encontra nun buraco da estación. E ese tren a onde vai? Os nenos que ninguén ven recoller acaban no país da soidade. O tren bala está para efectuar a súa chegada. Que pasa? Pódese saber que fago eu aquí? Proceda a subir ao tren. Non quero. Proceda a subir ao tren. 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 Que? Non quero. Nese caso terá que indicarme quen é vostede. Eu son Kun. Son Kun. Son o fillo da mamá. Que? Son Kun. Son o fillo do papá. Como? Quen és? Eu son Kun. O que lle bota a comida ao Yuko. E a mamá quen é? A mamá é a que non arromba moito a casa. E o papá quen é? O papá é o que non sabe coller no colo a Mirai. Ti a Mirai non lle queres. Pero Mirai... Mirai é... É a miña... É a miña... Pero Mirai, que faz aquí? Non te movas de aí! A subir ao tren. Mirai! A subir ao tren. Proceda a subir ao tren. Proceda a subir Non ao tren. montes no tren!
Atención, por favor. Mirai, do distrito de Iso. Seu irmán Kun agarda por vostede na plataforma do tren bala subterráneo. Pero... Mirai! Estás aí? Ah! Esa man! Mirai do futuro! Escapacheste e perdicheste, bobo. Busqueite por todos os lados. Veña! Ben, seguinte. Mirai, boa, é todo! Non! Quietai! Caemos ou é cousa miña? Caemos! Sabes que é iso dai? Pois é a árbore da casa. Esa árbore é o índice da nosa familia. O índice? Como as tarxetas das bibliotecas que clasifican os libros. No noso caso, a árbore arromba o pasado, o presente e o futuro de toda a nosa familia. Temos que encontrar a carta da época en que te encontras agora. E se non que... Non poderás volver! A tanto! Ve a bicicleta. Vexo. É o papá. Tan pouca cousa era que nin na primaria daba montado na bicicleta. Non ves como chora o coitado? Papá! Ánimo! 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 E ese quen é? O Yuko. Despídese da súa mamá para vir vivir connosco. Yuko! Nas mans ten unha cría de andoriña a que lle fincou as poutas un gato da rúa. Moita lei lles tiña a mamá aos gatos, pero desde aquela non os puido ver diante.
Rape, Kei, corres como o raio. Ou veches gañar ti. Chistoso. Se o bisavó non chega a nadar como un poseso, e se a bisaboa non se chega a deixar gañar na carreira, nós non estaríamos aquí. O conxunto de retallos de historias insignificantes foi tecendo o que somos agora eu e ti. Agora. Irmanciño, non sei que che queren papá e mamá. Oiches, Que foi? fai o favor de non comer de pé. Queres? Non, grazas. Ti és a Mirai do futuro? Non, non son a do futuro, son a Mirai do presente. Así que... xa saberás quen era ese. Anda, vaite. Tes que volver pra a casa. Pero non te me perdas, Despídeste. Pánfilo, vas estar coa túa irmanciña toda a vida. Pasouche? A dor de cabeza? Pasou. Coídateme. Andas moi atento estes días. Ai, sí. Antes non eras así. Antes cando? Antes de nacer, Kun. Paréceche. Antes saltabas como a nada. Mira quen foi falar. E logo, como dis que era? Agora non te alteras. Ai, non. Sempre andabas dos nervios, toda angustiada. Cala, non o quero nin pensar. Pero fomos mudando co paso do tempo. Fomos tal. Eu penso que é polos nenos. Paréceche que agora son mellor pai que antes. Malo non és. Malo non son. E eu que? Son mellor nai? Boa és, pero perfecta non. A min ser boa váleme, mentres non sexa a peor. Que dous. Queres? Toma. Veña, que marchamos. Sí.